O xerente do Consorcio Galego de Servizos de Igualdade e Benestar, Perfecto Rodríguez, xunto co alcalde Francisco Calo, visitaron esta mañá o centro de día da localidade para comprobar in situ a marcha das obras de mellora que se están a executar no edificio, pertencente á rede pública autonómica. A actuación cun investimento próximo aos 20.000 euros ten como principal finalidade poñer fin aos problemas de filtracións, con accións tanto na terraza como na fachada posterior. Tamén se está a actuar na instalación de novos falsos teitos e na limpeza das baixantes. Nestes casos, aínda que o centro é, digamos, a xestión a asume o consorcio, é dicir, a Xunta de Galicia a través do consorcio, cunha colaboración do propio Concello, cando hai que realizar obras no centro é necesario que se implique o propio Concello, non? E a todo agora non sucedía. Entón, desa maneira, unha vez que evaluamos en xuño as necesidades, pois xa se valorou unha primeira intervención máis urxente para facer este ano, que era solucionar estas humedades na parte posterior da fachada posterior, onde dá o patio interior que ten o propio centro, e unha terraza que daba moitas humidades e que incluso impedía que ese patio se pudera utilizar de maneira axetada. Entón, bueno, pois se fixe unha memoria valorada por parte do Concello que chega en torno aos 20.000 euros e se formalizou xa no mes de xullo un convenio para financiar o 100% das actuacións que se encargou de contratar e de executar o Concello, que está pois neste momento rematando as obras. Dende o Concello outense agradeceron esta actuación, que permitirá solucionar un problema de humidades que dende hai anos padecía o edificio. O que tiñamos aquí era un problema de filtracións de agua que se ven dando xa de forma recurrente desde o ano 2019, que estaba causando ademais daños no interior da instalación, polo tanto, como se digo, nós estamos ahora mismo de forma prioritaria querendo recuperar e levando a cabo os mantementos todos das instalacións municipais e neste caso, como xa digo, pois detectáronse, analizáronse, evaluáronse e, bueno, tuvemos unha colaboración desde logo, desde o primeiro momento cando lle trasladamos á Xunta de Galicia, bueno, neste caso o director xeral que leva estas cuestións e que, bueno, que de verdade, Perfecto, agradecerche moitísimo a túa disposición para poder atallar estas cuestións que tíamos no Concello. O xerente do Consorcio puxo en valor a importancia do traballo conxunto entre as dúas administracións, tanto a autonómica como a local, e avanzou que está previsto acometer novas reformas no inmoble de cara ao vindeiro ano, coa finalidade de seguir avanzando na súa mellora.